Ola, hoxe vou falar sobre a Erika Umbellata. O seu nome científico é Erika Umbellata. O seu nome en galego é Erika Cinerea. E o seu nome en inglés é Erika. Dice igual. O seu talo é verde. Non ten froitos. As raíces non se ven desde arriba porque son moitas flores. Entonces non se ven. Encontrina en carreirón cerca dunha casota. Alrededor tiña moitos toxos. Estaba nunha zona de sombra. Enfrente do mar, ao lado dun árbol. O seu tallo é moi largo, pode ser de 15 cm e chegar ata un metro de altura, con ramas algo tortuosas, follas en vertilicios de tres, lampiñas lineares, aciculares e con margen revolto, ocultando o envés casi totalmente.